Ola, boas, son Bea Campos, actriz, narradora, escritora, creadora de contido, modelo, un amplio número de etcéteras profesionais que se resolven nun. Son autónoma. Quero presentarvos o meu primeiro single en solitario, Chegar en Cher, unha peza que compuxen eu despois dun momento personal intenso. Divorcieime, pero non vos preocupedes, teño o asunto do divorcio totalmente superado. Vou buscar o disco, que carátula, que acabados, está aí. Ai, isto é o vestido de novia da miña nai, que guardei por si acaso eu me casaba. Un momento, esta roupa pode ser para o meu próximo espectáculo teatral, Chegar en Cher, un monólogo cómico, festivo e chispeante, unha peza teatral impresionante. E se queredes ver máis, vémonos nos teatros.